unha manifestación, unha movilización convocada polas mulleres do mundo para cambiar o mundo. Queremos mudar o mundo, e mudar o mundo significa mudar a vida das mulleres, e mudar a vida das mulleres significa mudar o mundo. Pelo sorriso, pela primavera. O Encontro Internacional da Marcha Mundial das Mulleres, que é o 7º este ano, que terá lugar do 14 ao 21 de outubro. Do 14 ao 18 será un encontro de delegadas da Marcha Mundial das Mulleres das 5 continentes. Son 150 delegadas e culminará con unha abertura á sociedade o 18 e 19, no que o debate máis específico e que queremos facer de hincapié desde a marcha é a soberanía alimentar, con unha feira de soberanía alimentar e con un foro de debate de soberanía alimentar todo o día 18. Na feira poderemos participar de moitas actividades culturais e tamén poderemos desfrutar, como non pode ser de outra maneira, dos produtos galegos que nos serán ofrecidos ali. E así mesmo o 19 rematará coa manifestación, unha manifestación e un milladoiro, o que o milladoiro simboliza que cada unha de nós aporta algo e o comparte, a través de que cada unha de nós leva unha pedra, que para nós pode ter un símbolo, cada unha de nós terá a súa propia simboloxía. E ademais habrá tamén un encontro de mulleres xóvenes feministas e querrán compartir como ven a súa visión e que van a facer que a nos tamén nos vindeiro plano estratégico. Creemos profundamente na necesidade deste 7º encontro mundial, porque sabemos que é un paso máis na construción dunha nova realidade na que a diversidade sexa unha virtude. A Marcha Mundial na Galiza, a Coordinadora Galega, está integrada por 36 grupos organizados en torno ao feminismo. E este evento significa unha oportunidade para debater, para avanzar no feminismo e, sobre todo, para cambiar o mundo a través das mans e do traballo das mulleres. A Marcha Mundial da que formamos parte identifica o patriarcado como un sistema de opresión e o capitalismo imperante como unha explotación das mulleres e homes por parte dunha minoría. Eses sistemas reforzanse mutuamente, enraízanse e consúganse co racismo, sexismo, a misoxinia, a xenofobia, a homofobia, o colonialismo, o imperialismo, o escravismo e o traballo forzado. Constitúen a base de todos estos fundamentalismos e integrismos que impiden ás mulleres e aos homes ser libres. A Marcha Mundial de Mulleres é un movimento social de feministas que teñen dous puntos básicos en común en todo o mundo, que a violencia, a loita contra a violencia contra as mulleres e a pobreza no mundo que simbolizan as mulleres, porque este mundo está feito de desigualdade social, de injusticia social, é militarista e insolidario. E a visión feminista é todo o contrario, é un mundo en igualdade, un mundo en paz, un mundo antimilitarista, un mundo de justicia social, un mundo contra a economía neoliberal que nos oprime a todos e a todas. É un mundo mellor. Pelo sorriso, eu vou torcer pela amizade, pelo céu azul, pela dignidade, pela tolerância, pela natureza, pelos meninos, pelas meninas, por mim, por você, eu vou torcer, eu vou torcer. A Marcha Mundial das Mulleres fai un chamado a todas as mulleres do planeta a proclamaren o seu poder para cambiar o mundo, modificando radicalmente as relacións e as realidades existentes e transformándoas. A Marcha Mundial das Mulleres convídate a acudir a Vigo para berrar que ese cambio é posible e para mostrar a túa solidaridade coas mulleres vidas dos 5 continentes na loita contra a violencia e a pobreza.